non sei se che parece, Iago, casualidade que Asturias, en primeiro lugar, e Galicia en segundo, estemos aí por riba no ranking estatal de depresión e consumo de ansiolíticos. Por que? Pois sí, eu penso que o clima ten un efecto clarísimo, porque non somente que Galicia e Asturias, es que miras o mapa nacional e hai unha clara divisoria no río Taxo, é dicir, que de norte a sur de España hai claramente unha maior prevalencia. E, bueno, Asturias e Galicia somos os que recibimos todas as borrascas do Atlántico, entón é bastante... É dicir, o clima influe, e logo todo o que estamos a falar, Iago, a presión social, a precariedade, os soldos non dan, teño que coidar a miña nai, o meu pai, a fillos non chego... Sen dúbida, eso ten moito que ver. Tamén ten que ver, como pasa con moitísimas outras enfermedades, que aumenta a súa prevalencia cando melloran os seus diagnósticos. É dicir, que ata que non existía unha rede pública de sanidade e tampouco existía unha conciencia de que é unha ansiedade e que é depresión, a xente non recurría a ello. A que recurría? A taberna. E iba ao bar e pedía unha cunca, e outra cunca, e outra cunca. E chegaba a casa e montaba un Cristo impresionante. E agora a xente, por sorte, ten máis tendencia a ir ao médico, porque é máis accesible. Pero además de ser máis accesible, resulta que é peor mediciña, porque cada vez os centros de saúde están máis saturados, temos consultas de 2 minutos, de 3 minutos, e cando tes consultas de 2 ou 3 minutos, non fas medicina, xogas ao tenis. É dicir, tengo ansiedade, toma este ansiolítico. Eso é moi mala praxe. É como se tes tos, e dice, eso seguro que é unha neumonía, tomas este antibiótico. Non, teria que preguntarte cantos días levas con fiebre, de que color é o teu esputo, teño que auscultarte para saber que che pasa. Pero o que se está a facer en medicina moi habitualmente por falta de tempo é, teño ansiedade, che dou un ansiolítico. E se non sei por que tes ansiedade, pois ao mellor o ansiolítico non é a solución. Non me dá tempo a afondar. Claro, por polo, porque ademais creo que o podemos ver aí nun gráfico, porque queden claro, o sea, cales serían, digamos, esas causas, non, de que este multiplicándose este consumo de ansiolíticos? Eu penso que, por un lado, eso, mellor diagnóstico, e tamén levamos unha vida máis estresante agora que en 1980. E tamén o que dicía antes, é dicir, a gráfica de consumo de psicofármacos e a gráfica de consumo de alcohol son imaxes especulares. Estamos peor as mulleres que os homes neste senso? E por qué? Eu teño dúbidas de se existe realmente diferencia no cerebro femenino e masculino con respecto a isto, pero temos dous características que sí que son diferenciais. Unha é que nunha sociedade patriarcal a muller come moitos máis marróns nunha parella que o home. É dicir, a que está vendo a tele e pensando que imos facer mañá de comer, normalmente é ela. Ese exceso de carga mental aumenta moitísimo o estímulo estresor que... E a menopausa? A menopausia tamén. A menopausia realmente os homes tamén a poden experimentar, pero solamente os poucos, que os que lle sometemos a unha castración química por un cancro de próstata. En ambos xéneros, se os deixamos de golpe sen hormonas sexuais, empezamos a ter, aparte dos sofocos, un estado de ánimo globalmente deprimido, máis ideas con respecto á morte, un montón de néboa mental, unha certa sensación de inutilidade, unha certa maior sensación de vellez. Logo, pode ser que culturalmente, Iago, os homes lles custe máis ir ao médico e recoñecer? Totalmente. Eu penso que hai unha imaxe que todos podemos ter claro na casa. Cando unha parella vai en coche, os dous, por unha nova cidade, se perden, quen va a baixar a ventanilla e preguntar como se chega? A muller. Rara vez o vai facer un home. Porque un home non precisa axuda. Un home o reserve todo el por si mesmo. Entón, cando ven un home a consulta, como ven? Pois porque o trouxo un compañeiro de traballo ou porque o trouxo a súa muller pola orella. Porque el non lle pasa nada. El está perfecto. El non precisa axuda. Efectivamente. Pero sí, claro, que evidentemente pasa algo. Por iso pode haber máis diagnósticos femininos. E logo, outra cousa que quero, Iago, que nos aclares. Que diferencia hai entre estar triste e ter unha depresión de cabalo? Pois no que... O sea, en que se traduce? Se lle sacas unha foto a un paciente con depresión e un paciente que está neste momento triste, prácticamente non hai diferenzas clínicas. A diferencia está en as causas de fondo e a duración. É dicir, todo mundo pode estar triste cando lle dan unha mala noticia. Existe unha relación inmediata entre a causa e a tristeza que eu teño. É autolimitada, rara vez é limitante estar triste. Sen embargo, se eu teño unha depresión, estamos falando dun proceso que habitualmente dura cando menos meses, a veces anos. Aunque case todas teñen algunha causa de fondo, a causa a veces quedou tempo atrás e inda que a causa desapareza, o sistema emocional do cerebro avariouse, entón esa persoa, inda que desapareza a causa, sigue estando permanente deprimida. Pero ambas, isto é moi importante entendelo, ambas son completamente involuntarias. Nos temos un cerebro que actúa a dos niveis. Uno que é a corteza prefrontal, que é a que ti decides voluntariamente en que estás pensando, e outra que é completamente involuntaria, que dice o que estás sentindo. É dicir, se eu che digo, Rocío, alédate, Rocío,
emoción, asústate, non funciona así. Sé que te pode dicir que penses en ovellas e pensarás en ovellas, pero non che pode dicir que che alegres. Entón, cando lle damos o consello a unha persoa de non ter motivos para estar triste, o que facemos é que se sintan máis culpables todavía, tanto se están tristes como se están deprimidos. É unha sensación primaria e involuntaria, e dicir a unha persoa que non este triste como decirme a mí que non este calvo ou decirlle a Pepo que non sea guapo. Non o podemos evitar. Entón, estas cousas non deberíamos facer danos nos seus queridos dicindos que non son dignos da súa sensación, porque non a poden controlar. Totalmente. Doutor, que diferencia hai entre os ansiolíticos e os antidepresivos? Pois son medicamentos que son radicalmente distintos, tanto nos seus obxectivos como o seu mecanismo de acción. Os ansiolíticos, que hoxe en día son prácticamente exclusivamente benzodiazepinas, o que fan é imitar un neurotransmisor que se chama o GABA, que fabrican certas neuronas para tranquilizar as súas veciñas. Cando eu tomo un análogo do GABA, estou saboteando o funcionamento en xeral, a velocidade do sistema nervioso central. As neuronas descargarán con máis suavidade e con máis lentitude. Isto implica que se estou moi acelerado, ou como decimos aquí, a cabeza non para, estou máis lento, pero estou máis lento para todo. Teño máis risco de ter un accidente de tráfico, teño máis risco se estou opositando, non me vou lembrar do que estuve estudiando, vou cometer máis erros en xeral. Para a noite poden ser unha acción se a persoa ten un insomnio inducido por ansiedade. Durante o día ten un montón de pros e contras. Os antidepresivos, polo contrario, o grupo mayoritario hoxe son os ISRs, inhibidores selectivos de la recaptación da serotonina, que o que fan é unha cousa moi rara, porque necesitas, en primeiro lugar, estar 3 semanas tomando como mínimo para que ti notes algún tipo de beneficio. E despois de 3 semanas, cando empece a aumentar o nivel de serotonina nestas certas zonas do cerebro, empezarás a ver que ves a vida con un pouco máis de frialdade. Cando ti estabas completamente abrumada polas túas circunstancias personais, de repente as alonxas un pouquiño e as ves con máis perspectiva. Ten a vantaxe de que é un tratamento máis ambicioso, ten máis intención curativa, máis alén de sencillamente baixarte a ansiedade as próximas horas, ten o problema que é lentísimo, e ten o problema dos efectos secundarios. Os ISRS que empezaron con Prozac foron unha revolución, pero... Por iso, para evitar os fármacos, Iago, creo que nos expliques, para rematar, que podemos facer, por exemplo, a respiración. Respirar ben, que pode parecer unha tontería, en plan, todos respiramos, pero hai un xeito de facelo que nos alivie realmente? Existen moitísimas reglas, casi todas funcionan, porque todas se basan no mismo patrón. A máis popular é a 4-4-4, que collo aire durante 4 segundos seguidos, manteño aire durante 4 segundos, solto aire durante 4 segundos e aguanto 4 segundos sen tomalo. O que pasa é de dous cousas. Unha, estuvo atento a respiración e non a miñas lireiras. E segundo, sube o nivel de CO2 en sangue e o CO2 ten un efecto ansiolítico. Entón, a persoa empeza a liberar como un certo ansiolítico interno que ten no sangue. O sea, respirar esa pausadamente, non? Retendo ese aire, sendo conscientes da nosa respiración, e logo ves estas mancuernas e cousiñas por aquí, entendo que darlle o body, non? Exercicio físico. O exercizo satisface unha especie de necesidade que temos, porque a razón para que nos temos ansiedade é porque, para non extinguirnos, é dicir, se vemos un oso no medio da naturaleza, escapar correndo. Entón, moitas das veces que temos a ansiedade, realmente estamos recurrindo a un mecanismo que os nosos ancestros lle vaían, a nos non nos valen, pero se satisfacemos esas necesidades de fuxida, yendo a facer running ou facendo exercicio de alta intensidade, quedan saciadas as necesidades do meu sistema límbico, entón baixa o nivel de ansiedade. É bastante útil. E, por supostísimo, o papel da psicoterapia é absolutamente fundamental. O problema é a accesibilidade do psicólogo, porque a accesibilidade é moi mala. Entón, o que pode pagar un psicólogo pode ir, pero é fundamental. Tristemente é así. Grazas, como sempre, querido doutor, por aclararnos estas cuestións tan interesantes. Ata outro día.